Moi buenas, Juventud. Pois a verdade é que tiña gana de dar a miña opinión sobre Jerez. Porque é o primeiro ano que fun, a verdade é que me facía moita ilusión porque o ano pasado xa quixen ir e ao final non fun. Non pillara entradas ni nada deso. E daquela quedara no aire non fun. Pero este ano si ou si dixen que sí que iba a ir. Que quería ir a Jerez 2026. Rollo tamén fun un pouco tarde mal e arrasto porque dixen, bueno, con meses de antelación dame pa pillar todo. Pasa que despois apartamentos xa casi non quedaban ou quedaban a un precio altísimo. Despois entradas, tema entradas quedaba pelús, collina antes de nada. Despois non tiña, tampouco tiña con quen ir nadie fijo con quen planeara dun ano para outro de dicir, pois po ano vamos para Jerez. Non, esperei a hora de pillar entradas e dixen, bueno, a ver quen lle apetece vir, veu Dani comigo. Fomos bastante ben, a verdad, fomos os dous de novatillos, de que non sabíamos, sabes, informámonos un pouco, pois, por medio de Insta, que tamén subín unha historia, e, pois, a verdad que a xente foi super boa e comentoume, pois, vaise pa aquí, faise así, faise desta maneira, ou pille isto, ou sei de quen ten un apartamento, sabes, en plan, xente super boa. Despois tamén fomos informando un pouco, pois, polo TikTok, de xente que xa fora, que xente que creara reels do que é Jerez e tal, e fomos así un pouco, non? Bueno, a verdade é que, en resumen, para min foi unha experiencia increíble. Penso que a toda persona que lle gusten as motos que aquilo que lle vai molar, en plan, tamén vai un pouco dependendo da edad, hai xente que xa lle vai máis a festa e outros menos, depende da persona, depende da edad, depende dos teus gustos hacia as motos e así, non? Eu ali entendo que hai cousas que están ben e outras que están mal, outras están mellor, outras están peor, pero bueno, en sí, eu daríalle unha nota alta a Jerez. Penso que é un evento único que compensa 1000 veces ir alo abaixo. É unha tirada, por menos desde Galicia, que cruzamos toda a puta España, pero merece a pena. Eu viñen con unha sonrisa de orella a orella e aquilo para min era un puto paraíso. Despois o ambiente, o camiño, incluso vas vendo todo motos en remolques, motos andando, e diste, que bonito é o mundo das motos, sabes? Que move tanto, é tan unido. A mí gustan os coches tamén, pero xa desde chavaliño, desde os 16 anos, para min, o mundo das motos sempre foi moito máis unido que o dos coches. O feito de ir pola carretera, de saludarse, de ir sempre en manada, sabes? Que nun coche, pois igual gustamos os coches e ides todos no mesmo coche, entendes? Pero cada un nas motos iba na súa moto. Despois pasa algo, fixeime ali, sobre todo na zona do Puerto, pasaba algo, sabes? Caía alguén e casi que nada máis tocar o suelo, xa había alguén levantando, recollendo a moto, en plan, como que a xente que é moi movida, moi unida neste mundo. A min o mundo das motos sempre me encantou. Pero, bueno, eu, para o ano que ven, seguramente se é un evento que queira repetir, posiblemente o repita, non o podo dicir a ciencia certa porque non o sei. Non sei se cadra, sabe Dios que me depara a vida, pero gustaríame volver para o ano que ven, pero de outra maneira, máis preparado, e facendo mellor as cousas. En primeiro lugar, baixar moto, penso que é o máis cómodo, o máis divertido e como mellor vives todo. O máis cómodo para desplazarte, para todo eso. É dicir, non baixaría hasta Jerez ou hasta Cádiz en moto porque penso que é unha tirada. É moi incómodo a hora de levar roupa, de levar un lote de cousas, por exemplo, comida, como nos levamos xa daqui, por se acaso aquilo estaba moi a tope, o súper e tal, que a verdade é que non vi moito ajetreo, pero bueno. Baixaría unha moto, pero en furgón, e despois por ali desplazaríame en moto sin duda. Parece moi máis cómodo. En tema atascos, que a verdade é que vin que en anos anteriores que se formaba moito tapón, pero este ano a verdade é que desalojaban bastante rápido, tanto do circuito como de todo. Os únicos tapóns que vin foi o lunes pola mañán cando volvíamos para Galicia, que aí polas autopistas e tal, sí que había bastante tapón, pero despois polo resto ben. Pero andar por ali na moto é outro rollo. Unha, porque te integras moito máis dentro da movida das motos, é máis fácil aparcar, é máis fácil ir ao circuito e non tens que aparcar nun parking público e ir andando un autobús. É máis fácil para todo, creo. Seguramente mole máis. Despois, no Puerto de Santa María, eu entendo que hai cousas que non están do todo ben e outras que sí, que eu sei que moita xente baixa a Jerez xa solo polo Puerto. E eu son un deles que me move, dicir, o circuito mólame, e non o vivín como se debe vivir, e para o ano quero vivilo mellor, non?
pero que o puerto é o puerto. A movida dali é tal que cada un faga o que quere que a súa moto, uns reventarán a máis, outros reventarán a menos, pero aquilo dalle moita vida. Que sí, que ás veces é algo de desmadre, non? Pero é que os policías xa o saben tamén, iso ven de vello, os policías, os nacionales, xa dan cancha, están un pouco no plan de vive e deixa vivir, sabes? E sei no tamén porque teño familia en eso, falouse sobre eso, e dixeronme a súa opinión e din que eso, que ao final que Jerez é unha vez no ano e que vives e deixas vivir. Que pasa? Que chega un punto que xa a xente toma todo tanto a peito que se leva todo a un extremo, non? E non se ten en cuenta que pode pasar algo malo, que caes, que abre a cabeza, que vas contra un coche, que che pasa alguén por riba, e hai certas cousas que hai que intentar controlar. Si deixar pasar ben a xente, pero eso non é o GTA, é o que a Nacional intenta controlar, non? Pero deixar eu penso que dan bastante margen, que sí, que multan e que todo o que te queiras. Eles teñen que facer o seu traballo, pero dentro do que cabe non usan a forza a correr, nin están continuamente tocando as pelotas porque podían, porque se se poñen no medio das retas, xa tocan as pelotas completamente. E fanno, pois, cando todo se empeza a desmadrar un pouco. Esta é a miña opinión, cada un vai ter a súa, eu non quero entrar en debates, seguramente a xente que viva ali no puerto pois terá outra opinión, porque perderán de dormir, terán atascos, xente que igual que non lle molan as motos, e que ao chegar a traballar durante toda a semana ten atascos porque estamos nós ali pintando gilipollas cas motos, bueno, cada un terá a súa opinión, cada un ten a súa situación, eu digo a miña, e o ideal é que todos sepamos que é unha vez no ano, que é unha corda de tirar e afluxar. Nin os que nos gusta, Jerez, nos podemos pasar da rosca, nin os que non lle gusta, teñen que bloquear e intentar prohibir isto, non? Porque ao final é iso, vive e deixa vivir, non? Un pouco. Vou abrir a ventanilla que isto, cuidado, vale. Vale, eso por un lado, que penso que é o tema que máis polémica ten, polo que vin polo Facebook, por Insta e por todo, non? En tema circuito, a verdade é que, bueno, estuvo ben, non me arrepinto de coller entradas papelús, pero bueno, xa me dixeron que había que madrugar, que aquilo que estás todos xuntos e tal, bueno, solo fomos o viernes fomos pola mañán, estuvamos ali, vendo as prácticas ou como lle queres chamar, e despois sábado non fomos porque dixemos, bueno, para ir ver as clasificacións e tal, Dani, o que viña comigo, pois sí que moláballe tamén, pero en plan, era continuamente o mesmo, non? E dixemos, bueno, xa que tal, mas ele non siga a MotoGP, en plan, molanlle as motos, pero non siga a MotoGP. Eu tampouco son o máis fan, pero mólame. Dixemos, unha vez que estamos aquí abaixo tamén podemos ir conocer un pouco o que é o sur e tal, e pois aproveitamos e fomos hasta Algeciras, que tiña ali un familiar, e fomos hasta Tarifa e tal, non? Tivemos un pouco por aí conocendo un pouco todo, e a verdade é que estuvo moi ben. E domingo sí que fomos a carreira, pero fomos máis para ver xa as finales de Moto3, Moto2, MotoGP, pero como xa me avisaran, ali a xente madruga, fijo que algúns xa estaban desde as 6 da mañá e así, e vimos entre pouco a nada, gracias a Dios que nos puxamos nunha zona entre comillas mala e vimos as motos, pero era imposible. Eu po ano que ven dame igual ir solo ao circuito, eu volvo, pero voume informar mellor, se podo reservar entrada reservo, e quero coller unhas mellores entradas, dame igual, non sei, a ver, o bonito é a zona dali de as curvas de Nieto e Peluqui e tal, penso que pode estar moi ben, pero non sei, teño que preguntar a ver cales serán as mellores tribunas e tal, as mellores, unhas que molen e tal, para estar máis metido no ambiente, e po ano intento coller mellor entrada, e pouco máis. Despois, estar ali tamén me fixo pensar un pouco no estilo de moto que me mola, ou que ahora mesmo vexo que me pode molar e que me pode servir para todo, porque non, eu na miña vida non vexo viable ter 50.000 motos a cada moto dun estilo, non. Unha por economía, outra por espacio, que tamén é outro tema aparte, xa vou bastante limitado, e despois por tema tamén que a min as cousas gusta metelas da miña man e feitas con estas dúas, sabes? Mólame moito eso, e bueno, non estou agora para coller 10 motos e facer 10 motos a miña maneira, pero polo que vin ali e tal, unha opción que podería ser moi cómoda agora que xa teño edad para sacar o A, xa teño os 2 anos de A2, unha boa opción para min sería un Supermotar. Penso que é algo super completo, non completo como para ir de viaxe continuamente, pero
tampouco son unha persona que viaxe tanto, e se fago viaxes, pois son viaxes de 2 horas ou así. Non é nada do outro mundo. Non son unha persona que lle encante ir polas autopistas tampouco, gustame moito ir por carreteras de fora. Eu penso que unha supermotor dache unha libertad que non che pode dar outra, non? En plan, se vexo así algo de competencia, pode ser unha naked, por tema que igual de velocidade punta pois vai ter moito máis que unha supermotor. Penso que é divertida, cómoda, e que podes pintar o tonto nela, pero ainda así unha supermotor sigue sendo unha supermotor, sabes? E para pintar o gilipollas, para moitas cousas eu penso que é cómoda. É fácil de reparar, se che pasa calquera cousa, son motos bastante básicas, motos que chaman moita atención e as pós ben bonitas con 4 pijadas, me parece. Esa foi outra conclusión que saquei de Jerez, e penso que un pouco máis. A ver, estuvo moi ben, foi para min un eventazo. Pero claro, tamén despois vas a Lugo e diste, joder, que pena que non houbera un evento así por aquí, sabes? Non digo tan grande, porque obviamente Jerez ten a ventaja de que ten un circuito. O motivo principal é un circuito, por así dicilo. Pero aquí, por exemplo, na zona de Galicia, pois non temos un circuito como pode ser o circuito de Ángel Nieto, de Jerez. Pero sin ser en tema de circuito, de ter un evento relacionado con circuito, de momento, por exemplo, como empezaríades vos un evento? Vou facer así unha pregunta. Ou que cousas tería que ter un evento de motos para vos, para que sea divertido, para... Non falo de desmadres, nin de montar aquí un pifostio que nin Dios. A mí gústame que a xente o pase ben, pero gústame que todo o mundo estea contento, sabes? Incluso a xente que non lle gustan as motos, pois non tocarlle moito as pelotas, que é imposible ter a todos contentos, pero unha cousa intermedia na que a xente o poida pasar ben, sabes? Sin ser encerrados dentro dun circuito, por exemplo. Porque ao final xa sabemos como é este mundo do motor, gústanos, sempre che pide máis, e ao final faz locuras. Pero que tería que ter para vos un evento para que sea entretenido, para que sea bonito, para que vos pensedes que eso que é viable, que se pode chegar a crecer, que ese evento pode chegar a crecer e a captar moitísima xente, incluso que pase o mesmo que está pasando con Jerez, que cruces toda a España para ir a ese evento. A verdade é que me gustaría que o deixarades nos comentarios e así, pero con toda a sinceridade do mundo, sabes? Todo, de principio a fin, que podía ter un evento para vos, cantos días podía ser de evento, onde se podía facer, sobre todo xente daqui de Galicia, porque penso que hoxe temos moita necesidade disto aquí, porque non por nada, pero están dando bastante cera en tema radares, en tema redadas, en tema de todo. Tanto están castigando quedadas como, bueno, superar límites de velocidade, ruido, todo ese tipo de cousas. Eu non digo nada, están facendo o seu traballo, que se pasan, para meu parecer, sí, porque estás continuamente, sintes que hai unha cámara continuamente mirándote e non disfrutas, en vez de ter algo que che dé a sensación de ter máis un medio de transporte, o mesmo que che pode facer sentir un autobús, só algo que collelo cando ti queres, o autobús non. Pero por aquí, pola zona de Galicia, eu penso que necesitamos algo disso, porque é iso. Necesitamos un evento, un circuito, un algo no que podamos disfrutar libremente, sin que pase nada, sin locuras, porque obviamente non se trata nin de que morra xente, nin de levar un golpe, nin de facer daño aos de fora, aos que non lle gusta, pero necesitamos facer algo, porque eso, estánnos desmantelando quedadas, están desmantelando todo, non somos ningúns, non sei, é que non somos nin os malos da película, nin os bons. Pero bueno, penso que non merecemos tampouco tanto castigo, non, por ter un vicio, porque hai xente que ten outros vicios, outros son cos deportes, xa sei, co fútbol, por exemplo, que é o top dos deportes, pero no fútbol tamén hai desmadres enormes, eu non vexo que haxa tanto castigo, e con outras cousas igual, que eu non digo que os castiguen nada, cada un sabe o que ten que facer, é grandiño bondo para saber o que ten que facer. Pero non pode ser que nós que seamos os malos da película, que podemos ter máis riesgo que os outros deportes ou co resto. Estou de acordo, pode ser. Non é o mesmo que un futbolista che dé unha patada que o que te atropelle con moto, vale, estou de acordo.
Pero aquí hai que buscar unha solución a todo isto, e a verdade é que me gustaría en comentarios que puxeredes que cousas pode ter para vos un evento que sea bonito. Bonito, bo, viable e respetuoso.